Que tal Adrián Iglesias e Irene Fernández na actualidade audiovisual? Moi boas, chicas. Hola, moi boas. Hola, chicos. Cris, Nuria, hoxe estamos nunha disposición así diferente. Sí, é certo. Temos, porque están grabándonos aquí as mociñas de foto e vídeo para o programa de... Para a canal de YouTube. Exacto. Así que moi Cando importante. queirades podéis pasar a verlo, por favor. Se os queredes ver as cariñas, pues Obviamente. estamos aí. Qué ganas de estar en YouTube, como que si estás en YouTube xa eres importante, sabes? Sí, pode ser, sí. Puede ser, puede Bueno, ser. Nuria, nos somos Evox moi non é importantes. tanto. Mola máis YouTube. Evox é outra. Pero Pontevedra Viva está moi ben. Graciñas, Ah, Pontevedra está Viva. increíble. Pero Bueno. sabedes que está ben a carteleira desta semana? Encantoume. Porque temos dous películas moi dispares, pero que, sinceramente, son bastante interesantes porque comenzamos coa terceira entrega de Como entrenar a tu dragón. E ao final desta entrañable franquicia de animación creada por DreamWorks, xa ten moitos anos, cando te paras a ver, en plan, xa vai xa a terceira parte, de cando é a primeira. A primeira é de 2010. 2010, por aí. Madre mía. Mima, xa pasaron 9 anos. Que medo, o sea, o tempo pasa rapidísimo. E bueno, esta historia que queceu connosco e o 22 chega ao seu fin. Vos lle tedes moito cariño a saga? A desdentado. Eu non vin ninguna película, verdad? No, mola moitísimo. Pois está moi ben. Sí? Moi ben. Mira, agora é o momento de pegarse unha maratón e ver as tres así de Veña. golpe prácticamente. Está en Son Netflix. moi bonitos. Creo que sí que a primeira está en Netflix. Non sei, pero tamén ten unha serie. Sí. Tamén é dicir que Melendi fixe unha canción para esta última película. Alá. Se Melendi participa, hai que verla. Hai que Sí, verla. que Se sí, vai Melendi ser está- o actor de doblaxe dun dos malos. Ai, non o sabía Melendi. eso. Decían que sí, non sei se ao final É un símbolo Hai de que verla, calidade, hai que verla. Melendi. Melendi símbolo de calidade. parece moi curioso. Melendi por lo mola, menos. ainda que vota Ciudadanos. Mola. É broma. Sigamos. E bueno, tamén yendo por unha ruta completamente diferente, temos unha cuestión de xénero, que é un biopic que narra a vida profesional e personal de Ruth Balder e como pasou de estudiar Dereito en Harvard a convertirse na líder do movimento feminista dos anos 70. Que guai. Ten boísima pinta. Recordábame a unha cuestión de tempo. Sí. Que eu pensaba que iba a ser unha comedia romántica, igual. así. No, isto é completamente diferente. De feito, o trailer é moi interesante porque amosa como foi a primeira muller da súa clase en entrar a estudiar Dereito en Harvard, como o trato que ten e todas estas Que cousiñas. interesante, Vin o tráiler na tele e me apetece vela moitísimo. Moitísimo. Sabes, teño ganas de ver, por exemplo, falando de películas de amor, a de The Last Song, porque Miley Cyrus como se chama? Liam Hemsworth. Hemsworth. Casáronse Pita. despois de 10 anos. Pita. No, O sea, Pita non é. Pita, ese No, ese é el hermano de o el hermano de hermano, Thor. bueno, un deles. Pois eso que nada era unha cousa. Sigamos. Felicidades para Recomendación extra de parte de Cris. Claro. Pois acabamos coas noticias porque sorprenderon moitas cousas esta semana e que a gran sorpresa para todos do trailer de Frozen 2 que non sei se o Dios. vistedes. Non. Non. Pois tedes que velo porque nos deixou a todos coa boca aberta. En serio? É unha pasada. Nestas imaxes, esta historia de animación para toda a familia parece ter un tono moito máis serio que a súa predecesora. De feito, ten como unha escena inicial super escura que, bueno, non Que quero dar forte. detalles porque Pero- quero que vos sorprendades ao vela, pero parece como que fusionaron Frozen con unha épica do Señor dos Anéis. En serio? Así, en plan, Que me dis? Non hai ningunha imaxe de unha posible princesa que se enamore de Anna e facer algo así, unha trama... A verdade é que por agora só vi, temos un bueno, vi. teaser. hai son nada, unha imaxe, hai dous personaxes novos, polo menos. Unha mociña e un mozo, un príncipe, pode ser, non se sabe. Non se sabe. Pero non estás cansados de que sempre fagan como... Príncipe, princesa... Non, falando de Frozen 2, como entrena todo on 3, En plan, que non innoven, que non claro. innoven, que non fagan... Pero bueno, xa pasaron 7 anos desde a primeira de Frozen, así Sete? que... Que dos si 2012. veña, si veña. Sí, sí. Que forte, que forte, que forte, que forte. E logo temos a famada película de Makoto Shinkai, Your Name, non sei se vos son esta película, Your Name, sí. Perfecto. Terá o seu propio remake americano Ves? tamén de Paramount dirixido por Mark Webb, que as dúas películas máis recentes que ten e que dirixiu as dous de Spider-Man que viñeron antes de Tom Holland, As de a de Andrew Amazing. Garfield. Sí. Sei, Pois cale. este va a ser o director e o propio Makoto Shinkai va a ser o produtor da película. Pero non vedes o que digo.
Iso vai sair mal. Vai sair moi mal, Sí, es que que a sí. mínima Ten que ten un pinta pouco de Your ser Name fatal. encantoume. De feito, o director de Your Name, que é Makoto Shinkai, di que Your Name é a obra que máis fixo, que máis éxito tuvo, pero que a él menos lle gusta. En serio? Porque sente que, o sea, que é moi comercial, a Comercial, historia como eso é menos certo. personal que entén. E cal é a de Your Name? É a de como que... É a de dunha moza que Sí. intercambia corpos cun mozo durante os seus soños Sí, e certo. experta no corpo dese mozo. A historia Coñécense deles. un ao outro e entablan unha relación medio de amor a través destes soños. Non había escoitado falar desta película na Pois miña está vida. moi, Buxos, moi ben. moi Está moi ben, É de recomendado. Buxos. Sí, sí, Ah, sí. é de buxos, É de vale, animación. o mellor é por iso. Que máis tedes, chicos? Pois pasamos a videoxogos. Videoxogos. Pois sí, esta semana ven bastante cargadiña de novidades en canto a videoxogos. E para comezar, temos a estrea estes días de Metro Exodus. Non sei se vos soa a saga Metro, é algo... Non. Como 90% dos videoxogos non me Bueno, soa. eu sempre sabedes que explico todo, que Sí, é verdade, moi ben. intento facer aquí voz Sí. divulgativa. Graciñas, Adrián. Sempre estás aí. Pois resulta que esta é a terceira entrega da franquicia Metro. É unha serie de videoxogos de supervivencia e terror no ermo radiactivo e post-apocalíptico de Moscú, e máis concretamente nas liñas de metro da cidade, por iso a saga chamase Vale. Metro. Anda, vale. Ten sentido. A saga está baseada nas novelas, e isto é algo moi curioso, que é un dos videoxogos que máis bebe así dunha saga de novelas, de Dmitry Glukovsky. Un Eu ruso. o autor non o coñecía, os libros a verdade é que sí, que algo coñecía deles. Están moi ben, son así isto de aventuras. Narran a historia de Artyom, que é un xoven que non coñece nada máis da vida que os túneles do metro da cidade, tras Vale. sufrir un ataque nuclear na súa infancia. A súa familia escapa, como moita xente, ás liñas do subterráneo para poder sobrevivir. Sempre teñen en plan super ideas novedosas, sabes? Sí, a verdade que... Cada videoxogo é diferente do anterior, sabes? Sí, pois Gústame. este está basado isto na saga de novelas, que a verdade é que están moi ben. Bueno, na superficie supostamente non se pode habitar, pero Vale. veremos aí unha sorpresa. A ver, nesta terceira entrega se chama Éxodo, igual vai unha Algo viaxe. diferente. Vale. Recórdame algo a Futurama, cando vive que Sí, os sí, sí. pais A de mí alguén... recordábame a Narnia. Home, A Narnia. tamén, Ao bueno, principio, que diferentes... Bueno, a ver. Por Na primeira- Da Rusia soviética a Narnia hai un paso, hai un pouco heavy. A ver, hai leóns tamén. No, Que é no, importante. ao principio da peli, que son as guerras, entón ten que estar aí. Sí, algo unha así, chorrada. algo así. Bueno, seguimos con algo bastante curioso. É divertido. É divertido, a verdade é que foi divertido. unha sorpresa para todos, que a próxima innovación no xénero dos Battle Royale. Xa sabedes este xénero multixogador de xogos como Fortnite, de 99 xogadores, que só ten que quedar un en pé tras unha ardua batalla. Pois... Que ben, a ver. Nunca xoguei ao Fortnite. nunca Eu tampouco. xogastes. É entretenido, a verdade. Está ben. Pero Hombre. igual este gustache máis. A igual, ver, conta. Pois a nova innovación no xénero Battle Royale ven na man de Tetris. Oh! Con Tetris 99 ou Tetris Battle Royale, como chava a todo o mundo, que é un xogo que enfronta a 99 persoas en frenéticas partidas de Tetris ao máis puro estilo clásico. Que guai! Completar liñas e ver como os demais van caendo e chegando ao final un a un e vas quedando só ti no primeiro posto. Porque Vale. hai unha serie de persoas ocultas que, ainda que non aparece, hai moita comunidade de Tetris competitivo. É certo, porque verdade. Ibai non... Ás Sí. veces non... O comentarista da SL española fixo un comentario da final do mundo de De Tetris, Tetris, que gañou encantoume. un mozo de Estados Unidos. Sí, creo que. sí, sí. Ai, Había un vaya, español, ele- había un ai, español. vaya, algo así. Había un español. No, era el finxía, Ibai, o comentar finxía que era español, pero en realidade o mozo era de Estados Que Unidos. dicía que de Cuenca ou por aí. Sí, de, non sei, de Albacete, Sí, creo Albacete. que tiña dito. Aí vai a ele. E falou con el e quedou o final con el en Albacete. Eu pensaba que era de verdade. Pero, tía, ten final feliz, quedaron en Albacete, xa está. Sí, O sea, quedaron. tomaron... Mellor destino romántico para os xogadores de Tetris. Cabe dicir que este é un xogo gratuito que se pode descargar co servicio online para Nintendo Switch. Así que veña, xa podedes animalo, que non hai excusa. Se tedes Nintendo Switch, pois Non sei se adelante. apuntarme. Podo ganar tiñeiro? Se és moi boa xogando, hai xente que sí que Gañas gaña. premios, que será gañadora de Tetris Battle Royale. O meu sono é ser número 1
Cortando peciñas. Espero que semana que ven sexa de esos número 1 do Tetris. Que ben o faz. É como un trabalinguas, Tetris, Sí. Tetris. Bueno, graciñas, chicos, por todo, Gracias, Grazas chicos. a vos. Cariñas a vos. Así que sumate, busca